niños y bueno, pues nos solidarizamos con la gente de Manchester y nos ponemos en pie y votamos. De 2017, o primeiro punto do orden do día é a aprobación inicial se procede do Plan Municipal de Xestión de Residuos do Concello de Arteixo. Fue dictaminado en la Comisión Informativa correspondiente al 18 de mayo y le corresponden al Pleno los siguientes extremos. Primero, aprobar inicialmente el Plan Municipal de Xestión de Residuos do Concello de Arteixo, del tenor literal que habrá en el expediente. Segundo, la actuación del mismo a la Consejería de Medio Ambiente y de Ordenación del Territorio para que se pronuncien los términos del artículo 25 de la Ley de Residuos de Galicia. Tercero, la actuación del presente acuerdo de los departamentos de Medio Ambiente, Servicios, Contratación y Personal. Y cuarto, facultar al concejal de área de obras y servicios municipales para ampliamente como sea necesario para la ejecución de todo lo relacionado con el presente acuerdo. Intervenciones, Charo. Ben, como xa dixemos na comisión previa onde se dictaminou esta aprobación inicial do Plan Municipal de Xestión de Residuos para o Concello de Arteixo, nos parece que é unha declaración de intencións, unha declaración donde se encargan moitas cuestións positivas a vista de alguma maneira estudiar profundamente o plan que elaboraron dos técnicos do noso Concello e esperamos, de alguma maneira, que non só quede, como decía ao principio, nesa declaración de intencións e que realmente todos poñamos da nosa parte para que moitas destas actuacións e medidas que recolle este plan se acaben e se leven a cabo sin poñer ningún tipo de atranco, non? Por outra banda, como tamén o dixen na propia comisión, queremos agradecer públicamente e felicitar os traballadores que participaron na comisión de traballo para a elaboración deste plan, que ven precedido de unha serie de datos e de opinións e de valoracións que estes traballadores nesas comisións puxeron de manifesto e para iso chegamos a este plan que hoxe aprobamos de forma inicial. Pero dito isto, e xa para rematar, volvemos a manifestar e que non quede en saco roto que xa dixemos alá polo mes de decembro acerca da decisión do Concello de Arteixo ou do Grupo de Goberno de marchar do Concello, do Consorcio. E aínda que recoñecemos e non podemos negar o mal funcionamento do servicio de recollida de lixo, non só no Arteixo, sino en moitos dos concellos, un servicio deplorable, malo, pero mantemos que nin por unha parte nin por outra houve diálogo suficiente nin transparencia total, non? E ao final, tampouco sabemos a día de hoxe, nin o Consorcio ni nada, sobre canto nos vai sair o marchar e o separarnos do Consorcio. Tampouco xa non falo só da parte económica, sino tamén cuantificar o poder ou non poder xa seguir formando parte dos programas propios que ten o Consorcio de servicios sociais ou de turismo ou de medio ambiente. Tamén un pouco esperamos que nun futuro saibamos se o noso Concello pode asumir moitas das actividades que recollen estes programas e que iso sí funciona moi ben, dende hai ademais moitísimos anos. E xa ahora sí, para rematar, outro día fixe unha serie de preguntas na comisión que foron respostadas polo concelleiro de obras e polo alcalde. Lembrades que pedimos saber que datos a día de hoxe les tiñan pasado o Consorcio para elaborar este estudio e este plan. Lembrades que queremos ter
que datos precisamente nos envían dentro do consorcio, e saber tamén que outro día se nos esqueciu na comisión para cando se teria, imaginamos que haberá que levar unha modificación do capítulo de persoal para incluir pois as 20 plazas ou 25 plazas de traballadores para poder executar este plan. Queremos saber se xa teñen previsto máis ou menos unha data, por iso que haberá un proceso de selección, unhas oposicións, e queríamos saber máis ou menos a data estimada para chegar a tempo a un de xaneiro 2018 e poder pois levar directamente ao Concello este servicio. Nada máis, moitas gracias. Bo día, vamos a ver un pouco máis vou aportar do que xa se comentou aquí, porque é un documento que non deixa efectivamente de ser unha declaración de intencións, no que moitas das folias son antecedentes, legislación, etc. Eu creo que hai moitas cousas que están pendentes por definir. É un plan única e exclusivamente de traballo, sin entrar en moitos máis detalles, non? Por lo tanto, pouco para analizar, porque moitas cousas podemos estar perfectamente de acordo, son cuestións que se están desenvolvendo xa en moitísimos concellos, xa non só do Estado español, senón a nivel de Europa, e hai outras cuestións que tamén se están desenvolvendo neses concellos que posiblemente nin se plantexan aquí, nin se ponen en riba da mesa, non? Pero que se poderían recoller perfectamente, e tamén eu creo que pouco a pouco, se isto se vai desenvolvendo e vamos mirando como vai funcionando, seguramente se poderán ou recoller ou modificar ou, dende logo, levar adiante. Eu, por aportar algo, creo que un documento que se nos deu totalmente pechado outro día nunha memoria USB que estaba perfectamente feito. De feito, dixose que non era nin necesario traelo a esta sesión plenaria, que se podería aprobar de xeito unilateral, e eu simplemente lamentar que non se permitise, en todo caso, o que non se dese un debate nunha xunta de portavoces, como si temos feito con outros documentos neste concello, para poder aportar. Non é por unha cuestión, podemos falar de múltiplos modelos ou do que pode ser mellor, cousas que voto en falta. Bueno, eu creo que se afonda nun modelo no que hai unha dependencia bastante importante, de novo, do sistema de contenedores, ia dicir unha palabra máis rebuscada, pero bueno, de que volve a haber moitísimos contenedores na rúa, cando estamos vendo que en moitísimos sitios de tamaños incluso bastante máis importantes que Arteixo, o número de habitantes e de volumen de residuos, xa hai sistemas nos que prácticamente non existen contenedores nas rúas, ou queda un contenedor en algún sitio. Xa hai exemplos, seguramente xa os miraron ou xa os estiveron estudando. E algunha outra cuestión que seguramente aparecerá ou sí que teñen prevista, pero que non aparece reflexada no documento, e que sí que nos gustaría que se aclarase aquí, porque non tivemos ocasión de participar outro día na comisión informativa, sobre si vai haber un programas de valorización enerxética cos residuos e que vai a pasar cos residuos industriais, porque temos zonas industriais bastante importantes, algunha que non se dá desenvolto, pero que está aí e que agardamos que no futuro, coa recuperación económica, evidentemente, poida desenvolverse, creo que polo ben tamén do Concello e dos postos de traballo, pero temos un polígono industrial moi importante, temos outras áreas industriais tamén dentro de núcleos urbanos, e, sin embargo, non se fai mención a como se vai a xestionar todos os residuos industriais non perigosos. Non falo dos perigosos, que sei que teñen outro tipo de xestión e de legislación, non? Por apuntar algunha cuestión. Gracias. Sí, bo día. Quizás empezar por lamentar que todo este proceso que leva transcurrido dende os últimos anos fose un proceso tan opaco para todos aqueles que formamos parte da corporación e que non somos o goberno municipal, e que non temos claro dende o principio cales son as claves do abandono do consorcio, as claves para non poder chegar a acordos
dentro del, as claves para influir, para conseguir, como están facendo os alcaldes, que aquelas cousas que están facendo mal ou que funcionan mal dentro deste sistema de agrupación de concellos pois se mellore. Evidentemente pois que isto pois repercuta no futuro pois dentro dun proceso xeral que ten que ir de cara á xeración dunha verdadeira área metropolitana que dé servicios a todos os veciños que estamos pois influenciados pola mesma área. Estar poñendo pois ou rompendo pontes para poder traballar conxuntamente con outros concellos de cara á consecución dunha verdadeira área metropolitana que poida pois, non só pois, gestionar este tipo de servicios, sino tamén pois, outros moitos que están ahora mesmo pois, en debate e que sería interesante que gestionáramos conxuntamente temas tan importantes como a mobilidade, temas tan importantes como emprego, servicios sociais e outro tipo de cuestións que poderíamos pois, estar traballando conxuntamente con outros concellos do noso entorno que dá a sensación de que cada día pois, vamos máis por libre e non somos capaces pois, de pactar, nin de falar absolutamente con ninguén. No? En ese sentido, eu no traballo técnico non teño nada que decir, simplemente agradecer o traballo efectuado por os técnicos de obras e medio ambiente para poder poner en marcha pois, un plan que non deixa no principio de ser unha declaración de intencións para empezar a traballar e para saber cal é o camiño elexido de cara á xestión dos nosos residuos, pero sí é certo que unha vez que o goberno toma a decisión de tomar este camiño unilateralmente, sin falar con naide, sin valorar con nós, sin sentarse a falar absolutamente nada de nada deste tema, pois evidentemente o Concello, o goberno do Concello decide, o goberno do Concello pois xestionará e tamén asumirá os riscos daquelas decisións que tome unilateralmente. Si é certo que podemos ser ambiciosos, pero un goberno tamén se pode caracterizar por solucionar problemas e non xeralos. Espero que as decisións que tome este goberno non xeren máis problemas aos nosos veciños que evidentemente pois, xa teñen moitos e non só pois, as decisións que teñen que tomar pois, por un precio demasiado elevado, no cual estou de acordo que o consorcio cobra demasiado polo servicio de basuras e creo que se podería pois, asustar máis a un precio máis barato, por unha mala colocación dos contenedores, falta de mantenimento e limpieza que probablemente debería de terse pois, negociado dentro desta agrupación de concellos para mellorar. Eu creo que ambas as dúas cousas serían facilmente negociables e deberían de ser facilmente negociables para melloraras sin a necesidade de ter que tomar un camiño de riscos que poden pois, xerar pois, outros problemas que veremos ou non veremos próximamente, tanto nos problemas que nos pode dar a saída do consorcio como os problemas que nos pode dar pois, unha xestión dos residuos urbanos que depende moito, sobre todo na cuantía, aquel comportamento que teñan os veciños, se están preparados para facer pois, levar a cabo un sistema que implica unha colaboración de todos aqueles que formamos parte do censo de residuos e se non hai esta colaboración, pues, evidentemente non funcionará nin a metade de ben, nin recuperaremos os cartos, nin xestionaremos tamén como se pode. Eu creo que esa é unha das claves. Non sei se o proceso de participación, o proceso de consulta foi o máis evitado. Non sabía, xa falei de que non era o oportuno. Creo que participen en algo tan importante como isto, 400 enquisas no Concello de 30.000 persoas, sin saber quen entraba a votar, quen deixaba entrar a votar, podía echar a persoa a meter 20 papeletas para votar o que lle dera gana, e despois ter unhas reunións que eu creo que non foron especialmente participativas por parte dos veciños, pon en dúbida que a xente participe neste proceso e, por tanto, queda un camiño moi grande por facer, que esta xente, que todos os veciños colaboren para que este plan municipal de xestión de residuos saia adiante e que funcione correctamente. De todas formas, este grupo, como ven dicindo
dende fai moitos anos, colaborará en todo aquilo que se lle pida por parte do goberno local e intentará tamén poñer o seu granito de area para que funcione, porque ao final a xestión dos residuos é algo que nos explica a todos e canto mellor vaya, mellor será a todos aqueles que vivimos neste Concello e, por tanto, se o goberno quere tenga ben falar con nós todo aquilo que podamos colaborar, pois así será. Bos días a todo o mundo. Como ben dixestes, estamos ante unha aprobación inicial co cual neste proceso que se abre a partir de hoxe poderemos recibir as alegacións que se consideren oportunas por parte de todos os grupos como por parte das administracións ás cuales se vai enviar este documento para que fagan as súas aportacións. Creo que somos un dos concellos pioneiros que ten aprobado. En Galicia creo que hai 4 ou 5 concellos que ten un plan de xestión de residuos municipal. Non é a delegación. Sí, pero a Xunta temos que enviar a delegación para que nos la manden por si estamos ou non na normativa. Temos que enviar a Dirección Xeral de Ordenación Medioambiental precisamente para que nos digan si estamos ou non, igual que cada tipo de ordenanza e cada tipo de cousa. Por iso é unha de se hai que corrixir, igual teria que ir a aprobación definitiva. Quero dicir que recibiremos o tema. Agradecer en nombre dos traballadores, ainda que non son traballador, pero agradecer en nombre deles as palabras que dedicastes. Hai que, por parte do equipo de goberno, destacar o empeño de todos os membros da comisión que se formou, que desde logo dan exemplo da súa profesionalidade e agradecer o seu traballo que fixeron durante todo este tempo. E simplemente comentar, sin querer entrar en máis datos, que eu escoitei 3 intervencións. Unha intervención moi positiva, que xa agradecimos outro día, que é a de Tega, donde dice que hoxe precisamente o inicio, o primeiro que queremos sacar é a licitación dos camións e dos contenedores, queríamos facer este acto, e inmediatamente despois empezará o proceso de selección, habrá outro proceso que é o da adxudicación do sistema de xestión de residuos, e despois estará o tema do personal. A nosa previsión é que máis ou menos o tema do personal entra a traballar, estamos falando de 1 de diciembre, empezar a traballar 1 de diciembre. A partir de aí, dependeremos dos procesos e todo o tema. Os datos do acceso do consorcio daremos todos, son públicos, entraron todo o que podemos dar documentación, todo o que nos deron, darémoslo. E agradecer esa intervención porque realmente é positiva. A intervención do Bloque Nacionalista Galego, Silvia, non estou de acordo contigo en que se for un documento pechado, precisamente todos vos explicar na Xunta de Portavoces, díxosevos que viñerades, díxosevos, collera palabras que se explicaría todo, se poderíamos discutir e poderíamos falar. Temos aquí un pouco a premura do tempo, queremos aprobar isto, e de todas formas, como ben decides, é unha declaración de ideas. Eu podo estar de acordo contigo en que a dependencia do sistema de contaminación é importante. Creo que sí. É dicir, a nivel técnico é importante despois das experiencias que hai. Ahora, realmente implantar de golpe en Arteixo un sistema que non sea ese podría ser moi complicado. A prova de lo é a participación, cando ves os datos da participación ciudadana, un dos grandes problemas que hai é a mala ubicación dos contenedores do que se queixa a xente e outro é a veces da escasez ou do mal reparto que hai. Entón, creemos que é mellor empezar con unha experiencia piloto nalgúna aldea, empezar pouco a pouco, con campaña de concienciación. Unha parte moi importante que vai neste plan é o compromiso de dedicar casi 100.000 euros ao ano dentro do noso plan de negocio a campaña de sensibilización. Creemos que non existe unha boa xestión dos residuos se non existe concienciación ciudadana, que non hai boas prácticas a nivel ciudadano, e é o que vamos a intentar. Poderá haber despois, o día de mañá, que xa será fruto de outro tipo de tal, dentro das ordenanzas, un régimen de sancións ou o que sea, para que puderan cumprir. Pero creemos que o importante, desde logo, agora, é concienciar e dar exemplo desde os servicios públicos de que o que se fai ben. E non é a imaxe que temos ahora mismo, que parece que dá igual reciclar que non, que todo se trata dunha forma, que dá igual que te recicles ou non, que todo vai por o mesmo procedimento. Entonces, creo que é importante. En canto a residuos industriais, non só temos competencia nos residuos sólidos urbanos. Os residuos industriais, calquera empresa ten que ter os seus propios gestores, sean peligrosos ou non. Nos tenemos que ter contenedores nos polígonos para recoller os residuos sólidos urbanos. Pero o residuo industrial non ten por que ir no contenedor urbano, e iso será regulado a través da ordenanza. Restos de aluminio de alguna empresa, ou restos de madeira de alguna empresa, ou restos de construcción non poden ir no contenedor. Iso terán eles os seus propios gestores. Iso se modificará a través da ordenanza. E por último, a intervención do SOE. Como sempre, un pouco
non sei como dicir a palabra, un pouco extrañado da intervención, porque aquí casi se falou de todo menos do documento, non? Cando vimos a falar do documento. Falamos do consorcio, volvemos a falar de cousas que pouco teñen que ver co documento que temos hoxe na aprobación, que si proceso opaco, que si área metropolitana, que non sei que, mire, a nós o que nos interesa é o Concello de Arteixo, e o que temos claro é que a basura de Arteixo é cara e mala. E a partir de aí están dando a man intentar arranxar ese problema. Xa nos pasou e xa nos avisou dos múltiples peligros cando foi o da auga. E o asumimos. E agora nos avisa, e o asumimos. Pero que non estamos para gobernar e para facer o mellor para os veciños. E o mellor poderemos equivocarnos. O que está claro é que seguir no mesmo modelo non é o adecuado. Seguir no mesmo modelo, deixando pasar o tempo, e que o veciño siga pagando caro, e siga tendo os contenedores sucios e mal ubicados, non é o modelo. A parte de incumplir que aí tedes unha parte que falaste moi claro, a todas as directivas europeas e as directivas españolas. A parte de estar incumplindo o modelo que as directivas. Cando enarbolamos unha bandeira que é a do ecologismo ou a da sostenibilidade, por un lado, e por outro, estamos mantendo un sistema que non contribuye a eso e que temos unha gran contradicción interna. E iso é o que nos temos que mirar. Si somos cómplices ou si facemos algo. Proposta de diálogo con o consorcio, todo. Hubo máis dun ano de intento de diálogo. Falouse, explicouse, díxose. Nós temos claro que Arteixo ten que seguir o seu camiño. E Arteixo ten que primar aos veciños en calidad de vida. E a xestión dos residuos é un dos factores máis importantes na calidad de vida. Nos países, digamos, avanzados ou denominados de alguma forma avanzados, o grado de reciclaxe dos residuos é un dos factores que se mira para contemplar a calidad de vida dos vecinos. E iso é un objetivo que nós queremos para Arteixo. Entón, nada máis, agradecer a presencia e de pouco máis. Solo una cuestión de comentar, sobre todo una de las cuestiones preguntadas por Charo en este caso. Sí que es verdad que nosotros tenemos un problema con el consorcio porque no nos quiere dar la cuota de separación. No sé por qué, creo que nosotros lo hemos pedido en tiempo y forma y bueno, pues parece que no hay ningún tipo de intención de presentar la cuota de separación. También es verdad que el consorcio está ante una situación pues compleja porque no se define cuál es el modelo de gestión. No sabemos ahora si quieren pasar a depender de Oleiros, como corresponde a la ley, o si quieren otro modelo. Bueno, pues en ese sentido pues yo creo que tenemos un problema y lo afrontaremos y también pues contaremos con vosotros para a lo mejor si tenemos que tomar algún tipo de decisión más compleja, vamos a decirlo así. Yo sobre Silvia, los contenedores en la rúa, es que yo creo que probablemente en un futuro, en una evolución de un sistema de recogida de basuras, pues habrá que ir planteando las distintas opciones que hay. De inicio, si hay una cosa que, por ejemplo, tenemos claros es que es imposible tener un sistema de contenedores enterrados, que es además mal funcionamiento no hay en casi ningún sitio. El modelo a lo mejor que podríamos valorar en un futuro es el puerta a puerta, pero bueno, vamos a empezar con el comercial y el hostelero y algún tema o alguna zona piloto. Programas de valorización energética, yo creo que eso también tiene que ser un objetivo prioritario nuestro. Se puede estudiar, valorar y ver un poco en ese sentido, dentro de ese aprovechamiento de estos residuos, valorizarlos, ¿no? Los residuos industriales, pues sabes que cada industria tiene que tener, a mayores, nosotros lo que hacemos es una recogida básica de un poco de lo que es el orgánico y inorgánico, pero todo lo que son los restos industriales tienen que tener un gestor especializado. Sobre Martín, yo tampoco no estoy de acuerdo contigo, que es un proceso opaco. Yo creo que tú lo has visto y quisiera también aprovechar aquí para, oye, pues agradecer el trabajo de José Manuel Campana por la obtención de los fondos EIRUS.
Visteis que es un proceso también donde se pidió vuestra participación, ha participado y bueno, yo creo que es una cosa que es positiva para todos, que ha contado con las aportaciones de todos los grupos. Pues esa misma metodología, además del interlocutor también va a ser seguramente el mismo, Campana, pues es también para el proceso de lo que son las basuras, ¿no? Es la primera vez que Arteixo ascende a unos fondos europeos y ahora, bueno, pues ya trabajaremos con vosotros para poder desarrollar esos programas. El problema del consorcio, nosotros creo que lo dijimos muchísimas veces, múltiples veces, de que había que cambiar el modelo. Ellos, pues la intención o un poco la idea de ellos es que no quieren cambiar nada. El consorcio, después de reiterarlo, pedirlo, pues en ese sentido, no nos dio ninguna posibilidad de negociar. Sabemos, y un poco, pues yo también refrendo las palabras de José Ramón, que el camino es difícil. Lo que dice, sí, es un modelo que pues va a depender un poco del grado de concienciación de los vecinos, pero es que no puede ser de otra manera. Esto es, hay que sobre todo un poco intentar concienciar a todo el mundo, pero esto tiene que ser así. Si los vecinos no reciclan, pues llegará un momento que esto sea una imposición directa de Europa y donde sí que se penalice a lo mejor pues quien realmente no haga su trabajo, pues tendrá un problema, podrá exponerse a distintas sanciones. Esto es una colaboración de todos. Y bueno, pues yo lo que sí que no estoy de acuerdo con ustedes con el tema del área metropolitana. El área metropolitana solo tiene un problema, Martín. Es que el Partido Socialista de La Coruña no apoya al gobierno de Marea para la creación del área metropolitana. Eso es... Si el Partido Socialista de Coruña no le da el voto a favor para la creación del área, todo lo que demás, todo lo que se esté hablando, todo lo que se pida, es que no, si no parte de realmente haber un acuerdo en la propia ciudad, no se puede echarnos tampoco la culpa a nosotros. Eso puede dar el PP y ya está. ¿Cómo? Eso puede dar el PP, ya tiene mayoría absoluta, o sea que es tan fácil Sí. como eso. Efectivamente. No, vamos a terminar bien, ¿no? Bueno, efectivamente, si no hay ese apoyo en ese sentido, nosotros efectivamente apoyamos el área metropolitana, pero bueno, si no hay ese acuerdo de Coruña, pues no tenemos nada que hacer. Pues sin nada más, gracias, procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Bueno, pues gracias, levantamos la sesión.